Este selo garántenos que ao abrir a lata atoparemos un produto artesán de cercanía 100% galego e da máxima calidade. Os bivalvos que cumpren con estes requisitos están amparados por Pescaderías e chegan ás nosas mesas despois dun proceso no que cada parada conta con esta certificación. A primeira delas lévanos a Pedemar, as mans e o bo facer das mariscadoras. A de Cambados é unha das confrarías galegas certificadas co selo de Pescaderías. Para diferenciar de que é un produto bo, de que é un produto que se saca daqui, da ría, o traballo é duro, pero bueno, é gratificante porque despois ves o resultado do teu traballo. Máis de 200 mariscadoras traballan 180 días ao ano para recoller na praia o mellor marisco, principalmente a meixa fina, babosa e xapónica. Fano de xeito consciente e sostible. Que poñer valor ao noso traballo, ao noso marisco e ao noso esforzo de traballar e de sacar o mellor posible para a terra. Cando completan os copos da xornada, recollen os apeiros e camiñan cara ao punto de control. Ali pesan e rexistran o marisco. Despois diríxense á segunda parada do percorrido, a lonxa. Faise un control de tamaño, se pesa, se etiqueta e se identifica cada lote. Unha vez identificado cada lote, coa súa etiqueta, se expoñen nas mesas para proceder á subasta. Hai máis de 10 anos que a rula cambadesa está asociada a Pescaderías. A implantación foi pouco a pouco, pero na actualidade o 90% do produto que vende está amparado por este selo de calidade. Indica que é un produto que procede da pesca costeira artesanal, un produto dalle un pequeno valor engadido tamén ao noso produto e é unha marca que ao final ten bastante saída porque o mercado xa está demandando continuamente. Nas etiquetas o selo Pescaderías non está só. Os produtos amparados pola marca están dobremente certificados, como marchamo Pesca en Verde, un indicativo máis de que estamos ante procedementos respectuosos co medio ambiente. Pesca en Verde é unha marca que xurde de máis de 20 anos de investigación dos profesores Gumersindo Feijóo e Maite Moreira. Constatamos que todos os procesos de pesca artesanais e pescas de proximidade que están englobados con Pescaderías pois cumplen estes requisitos medioambientais para poder estar certificados con pesca en verde. Antes de chegar ao consumidor, o marisco de Cambados ten que pasar por unha fase intermedia, a da depuración. As depuradoras o que facemos é adquirimos o marisco en lonxa, se é de zona B, ese molusco ten que someterse a un proceso de depuración, e iso é o que lle facemos nos aquí nas instalacións. Sumerximos o molusco a un tempo determinado, nos aquí temos establecido como tempo mínimo de depuración 12 horas, para eliminar calquer tipo de contaminación que traiga de orixe o molusco. Mariscos da Porta é unha das depuradoras que cumpre cos requisitos para formar parte da rede de Pescaderías. Aquí o marisco pode continuar o seu proceso mantendo o selo de calidade. Ten como unha trazabilidade especial, onde che di a lonxa en concreto, o mariscador en concreto, todo en concreto, e hai determinados clientes que si exixen esa certificación. E son lotes 100% orixe galego. E agora si chegamos á última fase do proceso. Conservas La Brújula en Ribadumia traballa con produto co selo Pescaderías para elaborar as súas conservas de calidade. O produto chega aquí, o traballamos no día, porque para que o produto este fresco, evidentemente. Temos as nosas mulleres que lle chamamos as damas da conserva, son traballadoras que levan toda a vida traballando no mundo da conserva e que se encargan elas mesmas de procesar o produto, de colocalo un a un na lata. Pescaderías o que nos aporta a nos esa tranquilidade de que realmente estamos comprando, adquirindo un produto da calidade que Conservas La Brújula requiere. As conservas de navalla, berberecho, zamburiña e sardiña do xeito de La Brújula levan tamén a marca Pescaderías. Este tipo de selos eu creo que o que fan é engadir un valor a nosas conservas. O que conseguimos é trazar todo o produto desde que se recolecta hasta que se vende. Control en cada fase, trazabilidade clara, proximidade, artesanal, sostible, garantía de calidade. Pescaderías é sinónimo de todo isto. O cliente sábeo e, polo tanto, reclámao. Repercute moito, eu creo que no precio, no valor que se lle pon ao produto, e que a xente, eu creo que ahora mismo confía máis no produto que leva o sello de Pescaderías o que non leva. Canto máis rastreable sexa un produto,
mellor é para o consumidor e mellor é para o produtor, porque sabe que o seu produto leva unha trazabilidade que en principio é inviolable, non? Eu creo que o futuro é ir hacia a adquisición destes sellos de calidade e que sexan para o cliente pois unha garantía de que o produto que están adquirindo é o mellor que poda. Un paraugas amplo e exixente que engloba a aposta de calidade do sector pesqueiro galego.